Tamara, ti és a directora da Unidade de Memoria de aquí da Coruña, pero exactamente que é unha unidade de memoria? Porque non é unha residencia nin un centro de día, non? Non, unha unidade de memoria é unha figura pioneira, unha clínica na que os nosos usuarios son persoas ou que non teñen deterioro cognitivo ou que teñen un deterioro cognitivo leve e o que veñen a facer é traballar para frenar ese proceso de deterioro. Bueno, pois podemos enseñarvos, por exemplo, ahora unha das terapias grupais. Temos, hola. Hola, chicos. Temos un dos grupos que vos dicía. Aquí acudimos 2 días por semana, 1 hora. Lola, vexo tú concentrada, Sí, a ver, boa falta me fai. Porque parece fácil, pero... non é. Non, me está despistando totalmente. Ademais, creí que se encontrara o truco, pero non. Que temos que facer? Ir movendo donde haxa ocos. Para que? Para intentar que as gomas queden todas lisas. Lola, eso... Isto é trampa total. Non podes arrancar as cordas, muller. Non xa, pero... me parece que vou suspender. Como empezaches ti aquí? Pois por eso, porque empezaba con estos problemas. Bueno, e un pouco tamén estas cousas tamén che fan socializar, pero mira, neste momento, debe de ser porque me estás grabando, xa me quedei, que xa non me entero dos colores, me quedei en shock. Non somos a única unidade de memoria que hai na Coruña. Actualmente en Galicia só hai 3, o que me parece moi pouco, porque somos unha das poblacións máis envexecidas que hai. Temos terapeutas ocupacionales, psicólogos, neuropsicólogos. Completísimo todo, Completísimo. Pois é rápido, a ti, como te chamas tú? Se me olvidó. Santiago. Por que empezaches ti a vir? Eu tuve unha experiencia dunha pariente que tuvo Alzheimer, porque pode pasar unha persona maior, unha persona máis xoven. Entonces, practicar o cerebro e a memoria é importantísimo. Para min, a mellor sempre, a mellor medicina, a mellor todo é a prevención. Pues memorizar, hacer estos ejercicios, porque mantienen el cerebro pues activo y te preparan para la vejez. Se me preguntas cando debería de poñer máis énfasis en isto, sobre todo a partir de que me xubilo, porque paso de mantelo moi ocupado, pero a non ter nada que facer. O corpo exercítase, a mente tamén, é moi importante non deixar de facelo nunca.